Que tal? Boa tarde, benvidos a canal de YouTube do Bueu Atlético Balonmán para vivir este partido da última xornada desta primeira volta que vai enfrontar o Bueu Atlético do Lirón Teucro 80 aniversario. Partido que se xoga a porta pechada tras esa decisión da Federación Galega que o Clube Bueu Atlético apoia para todas as súas categorías, tanto autonómicas como nacionais. E o meu carón outra vez, como non, Alberto Calviño. Que tal, Calvi? Que tal, Alberto? Boas tardes. Boas tardes a todos os aficionados que nos vades a seguir esta transmisión, vades a apoiar e a seguir berrando e animando o noso equipo desde a canle, desde a distancia. Como acaba de decir Alberto, a porta pechada e partido durísimo que nos espera contra un Teucro que está cuarto na clasificación, pero temos a un puntiño por detrás nosa e que, vamos, non é máis que mirar os xogadores e a trayectoria que levan. Pasa conta que vai ser un dos equipos que este ao final de arriba, seguro, competindo polos postos da parte alta. Pois imos a dar paso á presentación dos xogadores. Moi boa tarde, benvidos ao pabellón Pablo Arbello, benvidos Sociedade Deportiva Teucro Lirón 80 aniversario. Xogará por parte do Lirón Teucro con número 1 Miguel Jiménez, con número 2 Sergio Wagner, con número 6 Roy González, 7 Andrés Pérez, 8 Miguel Monteagudo, 10 Brais Cerviño, 13 Anxo Fraga, 14 Martín González, 15 Caue Herrera, 17 Ricardo González, 22 Ruan Marchete, 34 Gonzalo Orellas, 44 Dani Pintus e 71 Sergio Cortizo. Equipo adestrado por Irene Vilaboa, auxiliado por Rosy Vilaboa, Emilio Pintos e Francisco Javier Domínguez. E por parte dos guerreiros azuis do Bueu Atlético Balonmán, número 2 para Pablo Gándara, número 4 Mauro Bacelar, número 5 David Iglesias, número 7 Diego Yuque, número 8 Roque Arias, número 12 Jaime Moldes, número 13 Brais López, número 17 José López Josiño, número 21 Andrés Bacelar, número 27 Enrique Domínguez, número 32 Omuro Dani Fernández, número 39 Rubén Augusto, número 77 para Julio Ferreiro, 83 para Eloi Malvido, 88 as costas Adri Suárez e con 90 Asier Cerqueira. Equipo adestrado por Luis Montes e auxiliado no banco por Manolo Montes e por Juan Suárez. As colexiadas do encontro de hoxe, Marta González e Silvia Vázquez, auxiliadas na mesa por Anxo Moreira e por Ángeles Piñeiro.
esa clarísimo, vamos, defensa aberta do Bueu seguramente, como ven sendo habitual. Pues aí a primeira línea do Teucro, formada por Sergio Wagner, o angoleño, con Gonzalo Areias, o portugués, e con Miguel Monteagudo no lado dereito, con Caue, o brasileiro, o habitual, xa na línea de 6. Iniciando ese primer ataque, vai Sergio Wagner sacando a Caue na línea de 6 metros. Miguel Monteagudo ven con espacio, Gonzalo Areias sacando cruce para Sergio Wagner. Levántase o balón que peta no Pau. Recollo rexeite, Diego Yuque ven a correndo. Yuque buscando un apoio, apoyándose aí en Roque. Vai a parar o ataque e vai a iniciar o primeiro ataque xa. Posicional, primeira defensa gañada e vamos a por o primeiro ataque. Entra Eloy, como supoñamos, para ocupar o posto de pivote na liña. En ataque está dando continuidade do xogo, primeira liña. Mauro con Roque, finta Roque para o dereito, chega o balón hasta Mauro, hasta o extremo, hasta Andrés, consigue lanzar el balón a Madeira, indica que vai haber 7 metros por esa defensa interior de Pintus, indica a colexiada. Hubo contacto segundo a colexiada. José preparado para o primeiro lanzamento 7 metros. Josiño, gol de Josiño. Primeiro gol de José neste partido e el lanzamento de 7 metros. Atacando xa o Teucro con Wagner, se ha ido pola punto débil desde o lateral esquerdo, onde está atacando. Potencia tremenda de lanzamento que teñe o equipo Lirón Teucro nesta primeira liña, e sin olvidar tamén este pivote moi forte tamén, que é capaz de coller balóns prácticamente en calquer posición. Un equipo que chamado a estar arriba, como xa está de feito, cuarto aínda a un punto do Bueu. Golazo de Sergio Wagner. Lanzamento a media distancia aí en apoio, conseguindo o primeiro gol aí angoleño. Moi habitual este tipo de lanzamento neste xogador, acción de movimento directo cara ao seu oponente, nin salta, en 2 pasos ou en paso lanza directamente a portería. Seguramente o repetirá bastantes máis veces ao longo do partido. Mauro Sá movendo o balón, cambia a posición agora Roque desde o centro. Yuque perde o balón. Queren facer balón, chegar o balón hasta os extremos, está José, interceptan o balón nese pase en bote, atacando xa o Lirón Teucro. Pois aí vai recibindo Miguel Monteagudo buscando esa finta sobre Roque, ben a axuda de Eloy. Saindo dunha posición non habitual, habitualmente xoga máis na parte central. Miguel Monteagudo está nestes inicios de partido desde o lateral dereito. Vai Gonzalo, levántase a chapa de Eloy. Vai a quedar o balón para o Lirón Teucro igualmente. Boa acción defensiva. Que presión están facendo a defensa do Atlético, complicando moito a salida do balón, sí. Aí vai Gonzalo buscando esa acción de un contra un. Venga, defensa de Yuque, a parada estaba aí de Dani. Y aviso de pasivo. Caue recibiendo Gonzalo, colgando a cara a Ruan. Muy forte. Consigue conectar con Ruan. Muy forte ese pase. Subiéndose rápido Mauro por lateral dereito. Xoga con Yuque, Roque. Sigue o balón de volta hasta Yuque, chega hasta o extremo, hasta Andrés, nada. Hai un golpe, Mauro, queixase dun golpe na faciana. Non hai primeira ni segunda oleada, xa ataque posicional para un momentiño. Ordenan posicións, iniciando xa o xogo de ataque. Wagner. Sí, a ver, 2 minutos por ese contacto na faciana de Diego Yuque. Saiu con todo Wagner, saiuse Yuque tamén para o lado esquerdo. E bo impacto, sí. Intensidade ambos os dous equipos. A primeira inferioridade xa para o equipo que viste de vermello, para o vicedecano do balonmán español. Hai que estar atentos a esa acción, seguro que repetirán, porque esa era unha presión non habitual. Yuque para Eloy, chegou Ruan, vai a ver 7 metros. Que ben Eloy, que ben adaptou ese balón, colleuno, pusose en posición de lanzamento e a pesar da posición do defensor conseguiu lanzar. 7 metros para José. Aí Josiño conseguindo gol, Josiño. Mesmo lanzamento que o anterior. Localizou no mesmo punto. Valieran portería o Lirón Teucro para atacar en igualdade. Esa movendo. Bueno, ahora non está evidentemente Wagner, esa é Brais Cerviño no lateral esquerdo para ocupar a súa posición. Miguel desde o centro. Miguel buscando esa acción, quería sacar, ya falta en ataque a Sier, non conseguiu o balón de Miguel Monteagudo, errado por enriba da portería de Dani.
Ben Yuke en bote, aguardando que se sitúe Asier para buscar ahora división. Yuke, balón para Roque, buscando a Mago entre un rosca de Roque. Que ben ese gol, con qué calidad hizo ese lanzamento para evitar a saída do porteiro, para evitar a saída de Miguel Pello, aproveitando tamén evidentemente a superioridade numérica que tiñan. Conseguir unha superioridade moi rápida por lado esquerdo. Gol de Roque. Poniendo 3-1 electrónico do Pablo Arbello. Minuto 5 se ha superado este primer acto. Miguel Monteagudo en ayuda de Gonzalo. El embote recibiendo Brais. Ahí Gonzalo nuevamente buscando esa acción de un control. Mega defensa de Josiño sobre Gonzalo. Muy bien, José. Tiñes y todo también a Caue ahí agarrando un pase. É que hai que estar pendente sempre del. Hai que estar con unha man no pivote, a outra tratando de interceptar pases. Gonzalo levanta ese balón fora de Gonzalo Arella nuevamente. Segundo erro. Corriendo de nuevo Bueu. Yuke en bote. Balón para Mauro, cara al lado derecho. Mauro. Sigue Bueu aproveitando este ataque en superioridade. Subida rápida, non hai contraataque directo. Sigue en primeira oleada. Consigue a superioridade por lateral dereito. Recordamos que, vamos, foi prácticamente subida directa de Yuke, un pase lateral dereito e aproveitando esta superioridade, gol de Mauro, o primeiro gol no partido para poñer tamén o 4-1. Igualdade xa no parque, no 40/20 do Pablo Arbello. Wagner con Miguel Monteagudo buscando esa cinta de brazos, sacou ya faltan ataque o mestre Roque Arias. Yuke en bote, pedindo a Mauro, vai a recibir Mauro, evitando aí a Sergio Wagner, pero como puido refacerse ben aí Sergio Wagner. Entre dous, entre ele e Caue tamén, que axudou aí a aplacar a saída de Mauro para o lado débil, para o centro da área. Yuke xa movendo, defensa cerrada de momento por parte do Lirón Teucro. Non está, bueno, síntese fortes tamén, a diferencia de peso e tamaño. En principio fai nos sentir seguros aí. Yuke para Eloy, como filtrou ese balón ao gol de Eloy. Que pase, que mérito ten ese pase, que boa foi a adaptación de Eloy para volver a marcar este gol. Ese balón Ben Ruan, que ben chegou Andrés, como se anticipou Andrés. Listo, moi listo. Moito vídeo aí, Ben Roque, balón cara a Josiño. Vais a buscar entre 1 e 2, Josiño, gol de Josiño. Ahora desde a súa posición, primeiro gol de José desde a posición do extremo esquerdo. O primeiro tempo morto que ten que solicitarse a Irene Vilaboa. Sí, era necesario, xa levamos 7 minutos. Sí, pois 7 minutos 6-1 xa, El ritmo lento, a pesar, levamos 7 goles, 7 minutos, sí, pero esperaba un partido con máis ritmo, máis ataques. Non está vendo unha eficacia absoluta, evidentemente, pero non sei se están contagiando da falta de ambiente, pero o final é atípico eso, ahora sí, sin ambiente, sin xente que te rodee, xente habitual a que estás habituada a ese ruido, incluso que prácticamente igual hasta podes pensar, non a fan evidentemente, pero hasta parece que é a sensación dun adestramento, pero o ritmo pareceme de momento lento para como xogan estes dous equipos. A ver que tivo que corregir, o que terá que corregir Irene. Supoño que o primeiro é o ataque. Penso que non é tan problemático o traballo defensivo que está facendo de momento o Lirón Teucro, si a baixa eficacia que están tendo en ataque, que levan un gol en 7 minutos e seguramente ten que corregir algo. Pois mira, defensa 3-3, ese xogo de xadrez sempre que nos ten habituado Luis Montes. Ben Ruan, non contra un, toca Dani, pero consigue gol Caue. El solo, había un 3 contra 3 prácticamente, muchísimo espacio, colleu o balón, xa non dou continuidade en primeira liña e acabou lanzando. Yuke, balón longo para difícil. Mauro, aí a ver, dubidou si a Roque Mauro. Moi difícil, ese pase non tiña dirección correcta. Balón xa para poñer en movimento o Lirón Teucro con Miguel Monteagudo desde o lateral dereito, con Gonzalo no centro, Wagner que xa está ocupando a posición tamén no lateral esquerdo despois da exclusión. Xa non vai a dar a continuidade na primeira liña. Ven ahora José esa acción con profundidade. Que ben o pase entre pernas de Gonzalo Areas. Que calidade. Cara Caue, sacando penalti Caue. Que calidade. A ver, a que atendemos de que vayas ese todo o partido, que estamos pendentes dos lanzamentos de fora, sobre todo de Wagner, ou da que nos poden liar tanto Miguel como Areas buscando pases a Caue. Preparado Wagner xa para o lanzamento, Dani na portería. Aí Sergio, lanzamento directo e o gol de Sergio Wagner.
Segundo golo parcial de 0-2 a saída do tempo morto de Irene Vilaboa. Ven Andrés, buscando 2 para 2. Roque, Yuque, Mauro, mira, todo el mundo concentrado en ese lado izquierdo. Sí, está movéndose, está un 6-0 muy cerrado e elevando todos os xogadores ao lado onde está o balón. Se xa o 6-0, vamos, se atrancas e ademais hai estes desplazamentos que están tendo. Está Pintus ahora defendendo tamén no extremo no Teucro, que non entra hasta ahora. Defendendo a Andrés. Sí, se estaba, Ahí estaba. Sí, desde el principio estuvo Pintus, hay aviso de pasivo. Roque Arias, Mauro atreves en el lanzamiento, a parada de Miguel. No, Rexeite vai a quedar para o Liron Teucro. Vai a ser o propio Miguel que poña o balón en movimento. Sinaloa invasión da área por parte de Eloi. Gonzalo Arellas evitando a Sierra, parada de Dani, pero entra finalmente con todo o balón. Gonzalo con todo, muitísima forza. Querendo correr o huevo, aproveitando que Gonzalo Arias se quedaba atrás. Balón a esquina para Andrés, no se atreve no lanzamento, continúa o balón aí. Kevin Roque, un contra un. Vai a sacar golpe franco e vamos a ver. Como mínimo. Sí, os 2 minutos van a ser para Ruan. Sí. Primeira exclusión tamén para este xogador. Segunda exclusión que leva nestes 9 minutos o Liron Teucro. Golpe franco, mantemos a posesión con lanzamento de golpe franco, ahora superioridade no ataque. E vais a poñer de novo o balón en movimento. Máis ritmo, o tempo morto foi os 7 minutos creo, e desde aí sí que se notou un poquinho incremento de ritmo nos dous equipos tamén. Ben Roque, balón para Yuque, que ven ese amago, lanzamento de Yuque. Moi inteligente Yuque, sabendo que había superioridade no xogo de ataque, cinta de pase ao extremo, o defensor que non pode defender evidentemente os dous, pica nese amago e deixa o sitio libre para que con un par de pasos máis enfróntese a porteiro e consiga anotar. Defendendo xa o Atlético en igualdade por caballeira a portería o Liron Teucro. Gonzalo Arellas, vais a aproveitar en Andrés. Miguel Monteagudo con espacio. Como engatilla Miguel, chegou demasiado libre aí Miguel. Muy libre. O gol de Miguel Monteagudo correndo a Weusa. Diego Yuque, recibiendo Roque con Yuque. Mauro, cortando ataque, Roque, ahí va, balón a esquina, Josiño. ¡Qué golazo! ¡Qué golazo de José! Cómo abrió ese brazo en ese salto con poco ángulo que tiña y donde puso o balón. Quitó as telarañas da escadra contraria. Novo gol de José, cuarto nesta primeira parte, para manter a diferencia en 3 goles, 8-5 en 11 minutos que se cumplen ahora mismo. Pinto sae a dar continuidade, non pode recibir pola presión de Mauro, movendo Miguel na primeira liña con velocidade. Aí ben axuda agora de Mauro. Providencial, xa se iba Miguel con todo. Recibindo Wagner. Sí, queixándose na web tamén de que non hai esa distancia de saques defensores. Wagner o lanzamento que ven tocado por Andrés, o lanzamento por enriba de Sergio Wagner. Tempo ten que parar. Sí, o balón foise por un buraco da rede que hai detrás da portería. E para o tempo a colexiada para permitir que vaya a recoller o balón Dani e se poña en xogo. Ven este defensa, os máis atentos tamén, están moi atentos tanto ao xogo do pivote como ás accións de primeira liña, sobre todo cando son accións frontais de avance directo para lanzamento. Ven atentos, van a ter que estar así todo o partido con moitísima tensión pendente de esos dous aspectos, pase, pivote e lanzamentos directos. Yuque 2 para Eloi Malvido. Que ben Eloi. Perfecto ese xogo, 2 para 2 tamén entre Yuque e Eloi. Un gol máis, 9-5. Xa xogando o Teucro con Miguel Monteagudo na posición central. Bueno, sigue sendo a mesma primeira liña, pero están permutando as posicións. Wagner, Miguel, avance ahora, chega o balón hasta Gonzalo. Vaya finta de Gonzalo. Vaya finta de Gonzalo Arellas para conseguir o gol. Rompeu a cintura. Hai que repetir o saque. Que se adiantaron no lado izquierdo. El balón en movimiento nuevamente, 9-6. Superados ese minuto 12 deste primeiro acto. Yo quedando instruccións a Mauro, indicando que al vai ser a acción que van a realizar o poder de moverse. Sigue o Teucro co ese 6-0, movendo sobre todo desde 2 aos 4 xogadores centrais, movéndose muitísimo hacia a zona do balón. O erro escapou o balón aí a Mauro, vai a quedar o balón o Liron Teucro.
Wagner, balón para Miguel Monteagudo, quiere correr equipo que viste de la Arancha. Auxilio Wagner, ve Miguel con espacio para dos jugadores, Gonzalo Arellas. Miguel levántase al lanzamiento, petó uno Pau, quiere correr o huevo, ahí va Andrés para Josiño. Conseguiu zafarna Josiño, quiere apoyarse, Mauro, recibe, consiguió gol, vaya a ver los 2 minutos ahora para Miguel Monteagudo, que de forma totalmente involuntaria empurra a Mauro. Pero doble rédito ou triple, sí, recuperación contra gol, exclusión. Calidad na recuperación, dificilísima recuperación de Josiño. Máis difícil o pase entre dous xogadores a Mauro, que xa tiña superado, prácticamente tivo que facer un escorzo para conseguir coller ese balón co brazo dereito, equilibrarse e lanzar. Vamos, sacou gol e gracias ao contacto tamén unha exclusión. Portería Baleira, segue atacando tamén o Teucro como o fixo hasta ahora con igualdade, con todos os xogadores. Gonzalo no central. Andrés Wagner quería conectar con Caue, conseguiu, non vai a sacar os 7 metros aí, Caue Herrera. É que si ese home recibe, ou hai apoio no defensor ou temos 7 metros ao gol. Wagner. Sergio Wagner o primeiro amago. Anota. Seguindo gol Sergio Wagner, terceiro na súa conta, segundo de penalti correndo xa Bueu. Sí, Diego Yuque. Temos superioridade que aproveitala. Mauro Yuque aí o impar que se xoga Gonzalo Arellas. E vai a haber golpe franco. Xogando inteligente aí Gonzalo Arellas, querendo forzar o erro de Yuque. É difícil facer iso, pero moi inteligente, estando en inferioridade, facer unha disuasión cun defensor moi avanzado nos dous do lado oposto balón. Oi, o erro ahora de Roque, queriu profundizar en exceso. Estaban todos os xogadores moi encima, moi cerca da liña defensiva do Teucro. Estamos en superioridade, que xogar desde máis atrás. Había os ocos por velocidade. Estes xogadores con unha defensa tan cerrada e tan cerca deles, con estirar un brazo rapidamente cortan un balón ou provocan o erro de pase, como foi neste caso. A remar outra vez desde a liña defensiva. Gonzalo Arellas querendo sacar o seu compañeiro Wagner, pedindo balón Brais Terviño. Venga aí. Wagner sacando aí esa falta. Pero venga a posición. Segundos. Venga a posición de ser ahora, esperando aí 9 metros, que non sexa tan fácil chegar e lanzar desde esa posición. Wagner o 2 para 2, cara agora anticipouse ahora Roque, que ven, quere correr o Bueu. Sí. Dani vai a recuperar o xogador o Teucro. Yuque. Tempo morto. Hierro. No tempo morto, no. 15:09, saiu o xogador. Saliu o xogador, o que están dicindo. Non sei que se pode escoitar todo. 15:09 a saída do xogador. Estamos en 15:07 cando saliu o xogador excluído. Non sei se o mellor unha mala escritura pode dar lugar a unha interpretación dun 15:01. Pero a mesa de anotación sigue Colexiada falando coa mesa, marcando, e van a haber 2 minutos para Miguel. O debería, vamos. Vamos a ver que decretan aí esa consulta burocrática. De momento eu tiña anotado de feito a exclusión no 13:09, porque se parou o tempo. Sí, pero bueno, o que anoten aí. De momento Teucro ten a todos os xogadores no campo. Sí. A ver forzando por completo. A ver que decisión toma as colexiadas. A poñer calma e paz aí, consulta entre as colexiadas para ver que ocurre. 8, pois mira, chamando por Miguel Monteagudo, vai a ver. Está no banquiño, Miguel está no banquiño, non saiu. Ten que ser 2 minutos, non sei se o banco ou o xogador. Pintus, chaman a Pintus sae, pero bueno, terá que sair un xogador a cumplir os segundos que faltaban da exclusión e outro máis. Debería ser así. Entendemos que si é así, con a exclusión de que alguén saliu antes de tempo, debería sair un xogador máis excluído. É dicir, unha amonestación ao banco. E vai haber saque de centro, de inicio. Pois non, o único que... Non, é o saque de máis atrás, que foi onde se novo a Chicharra. Pois isto, nada. Pintus no banco, xogador menos para o Teucro, que sai agora. Roque, balón para, consigue cazalo aí Eloi. Yuque non se atreveu a xirar, Eloi Malvido. Fíxate que rápidos andan de mans estes xogadores. Pase era bo. Esa igualdade na pista de 7.
Minuto 15 e medio casi. Pablo Gándara ahora na pista no lado dereito. Roque, Yuque, Josiño. Vais a atrever no lanzamento, Josiño. Balón por enriba do arco. Moi difícil ese lanzamento por encima de Anxo Fraga. Que está ocupando agora a portería do Teucro. Saltou con moi pouco ángulo. Subindo rápido Brais Cerviño no lateral esquerdo. Gonzalo, un contra uno, golazo de Gonzalo Arellas. Terceiro gol para él. Asumindo él o ataque do Lirón Teucro. Roque Gándara vai buscar a penetración. A ver, pasos de Gándara. Wagner sacando a contra, balón para Andrés. No lado dereito, consigue do malo. Balón a Pintus, se sinala allí. Pintus sí que estaba dentro. Sí. Non saleu polo mesmo sitio por onde entrou. Recupera o balón o Atlético, subindo a Yuque. Con velocidade, Pablo, Yuque, Roque, movendo a primeira liña do Boa Atlético. Chega o balón hasta Andrés, volve a sacar o balón. La primeira oleada. Yuque buscando esa penetración. Golpe franco. Golpe franco, vaya a ver esos cambios de ataque defensa, vaya a saltar a pista de nuevo. Bueno, Samurai a línea de 6 metros. Poco a pouco vai recortando a diferencia o Teucro moi lentamente, pero van pasando os minutos, esa diferencia que chegou a haber de 5 goles, pois xa temos en 2. De 6, 7-1 no tempo morto. Pablo Gándara, balón a esquina para Andrés. Andrés. Golazo de Andrés. Primeiro lanzamento que pode facer desde o extremo dereito, seu salto habitual, ese rectificado e consiga anotar o seu primeiro gol. Wagner querendo conectar con Rúa, non consigue, rouban o balón, quere correr o Bueu. Roque ten que subir o balón, non era fácil para Dani sacar o balón a Yuque. Gándara non contra buscando esa penetración entre 1 e 2. Ven aí a axuda de Pintus. Sí. Porque xa enfilaba ese espacio Gándara. Sí, Brais colleu por de frente a Pablo Gándara, pero tiña axuda de Pintus tamén. Jugando xa en ataque, o Atlético sae José do extremo, a dar continuidade do xogo da primeira liña. Pablo, Roque permite unha posición, volve José ao seu lugar habitual. Pablo desde o centro ahora. Y Pablo, balón para Roque buscando esa penetración, sacando a Andrés. Ven hoy para ahora de Gonzalo. Vaya Andrés zafándose. Hay aviso de pasivo. Golpe franco, quedan 3 pases, indica colexiada. Moi ben a defensa do Teucro. Esto primeiro, Gándara vai a buscar ese ataque. O segundo. Pues nos quedará un pase, un lanzamento. Sí, hay que lanzar. Vayamos a ver si Gándara quien se atreve en el lanzamiento. Vaya a ser Gándara, si levanta ese lanzamiento. ¡De gol de Gándara! ¡Qué oportuno! ¡Qué ben! ¡Qué momento tan bo para sacar ese canonazo, ese canón, ese misil que ten no seu brazo dereito Pablo Gándara! Seguramente o balón saiu de bastante abaixo, había bastantes xogadores diante, o porteiro, neste caso Anso, non pudo mirar a saída do balón, que foi moi ben localizada a parte baixa ao pau dereito do porteiro. Wagner ahora dende o centro con Gonzalo Arellas no lateral esquerdo, Brais Cerviño no lado dereito. Vai Wagner aproximándose en bote, buscando ese dos paradores. Gonzalo Arellas recibiendo con espacio, buscando la finta sobre Roque, como quería conectarse con estaba en posición del centro e aínda así buscaba o pase ao pivote. Ven Wagner con espacio, levántase a un goleño, balón atrás para Gonzalo Arellas, o portugués, levántase Gonzalo. Ven aí a axuda de Roque de Andrés. Moi ben. Ben esa rusa. Asumindo os internacionais, o portugués e máis o angoleño. Sí, que están entre, estes 3 xogadores. Vai Gonzalo, que ven un contra un, como se zafou, como abreu o espacio xusto para conseguir Gonzalo Arellas o seu cuarto gol nese un contra Asier Cerqueira. 12-9 no electrónico, caminando cada minuto 20 deste primeiro acto. E sendo o home clave desta de manter ao Teucro no ritmo de marcar goles, Gonzalo Arellas. Os 2 últimos, creo que hasta os 3 últimos goles seguramente del. Gándara con espacio, voy a buscar esa penetración, un contra un con Sergio Wagner. Gándara de nuevo poniendo balón un momento. Aí Andrés, Roque ahora desde o centro con palo lateral. Yuque, esto centro. Ven buscando ese bloqueo, balón Andrés na esquina. Volve a repetirlo, que ven outra vez Andrés. Volve a repetir o lanzamento, ese rectificado tan característico para volver a anotar, batindo a Anso. Ven Gonzalo Arellas sin tiempo que perder. Wagner recibiendo, anticipabas aí Gándara, pero vai a haber golpe franco a prol do Teucro. Aquí están os 3 protagonistas. Sí. Gonzalo, Sergio Wagner e Caué. Neste partido os que están asumindo prácticamente as tarefas ofensivas. Pintos ahora sae tamén. Balón de Brais Cerviño buscando esa penetración, ben defendido aí por Josiño.
Volveu a decaer un poquinho o ritmo, Tamén a intensidade estaba sendo brutal, aguantala despois do parón navideño tamén hai que telo, hai que adestralo. Gol agora de Sergio Wagner. Conseguiu zafarse da defensa, conseguiu abrir o espacio. Yuke correndo, Roque buscando un contra un con... Entra, ai, que pena. Ai, non se atreveu aí na penetración Yuke, atopouse con todo un muro, como é Caue. E despois ven a axuda de Ruan sobre Roque. Mantemos a posesión, cambio en Yuke, precisamente, cambio primeira liña, entra Brais, primeira intervención no partido. Temos a unha primeira liña completamente diferente da que empezamos. Mantense a Roque e temos nos laterais a Pablo e a Brais. Ven Gándara con espacio buscando 2 para 2. Haría anticiparse aí Gonzalo, non conseguiu. Gándara vai buscar un contra un sobre Sergio Wagner. Gándara, parada de Anxo Fraga. Vai a seguir a posesión do balón para o equipo azul, para o equipo da casa. Brais recibindo con Roque. Pablo Gándara, 1 e 2. Balón para Andrés na esquina. Ahora sí. 7 metros e 2 minutos para Pintus. Esta vez sí, conseguiu deterlle o balón ao lanzamento de Andrés. Foi con bastante menos ángulo. Sí, conseguiu Anso detelo, pero a acción defensiva de Pintus foi merecedora de unha sanción do lanzamento 7 metros. Esa cuarta sanción xa para o Teucro. Ninguna por parte do Bueu. José preparado e volve a anotar. Gol que consigue Josiño. Terceiro lanzamento de 7 metros que anota Josiño neste primeiro tempo. E os 3 tamén localizados na mesma zona. Volve a validar portería o Teucro, como fixo hasta ahora en todas nas exclusións anteriores, para atacar en igualdade numérica. Sale Ricardo González ahora no extremo esquerdo do Lirón Teucro, sí, quen recibe agora mesmo Gonzalo, perdiendo axuda, quedando sacar a Ruan, que pode iniciar Brais con Wagner, sucesión de cruces. Wagner levando o balón cara al lado dereito, Ruan vais a atrever no lanzamento. Toca Dani. Parada de Dani. Que ven esa parada, que ven esa acción, cerrando todos os ocos los lanzamientos de extremo. Roque para Brais. Ahí sí se aproveitó. Ese toque de Ruan van a ser 7 metros, pide algo máis dende o banco do Bueu Atlético. Estaba Brais co brazo armado, fixo unha finta de pase, non enviou o balón ao pivote, ao extremo esquerdo. Tempo parado para Mopa. Pois moi boa acción de Brais, provocando tamén que picase o defensor nesa finta José, pero oco, avance frontal e cando estaba xa en salto o defensor impactou no balón, na man de Brais. Tempora parado, momento Mopa. Sí, moita humedade de toda esta semana. E hoxe co nevoeiro metido ata terra, que fai moi difícil xa tamén o non sudar, non ter esa condensación na pista. Preparados a remato, no, hai outra zona, aproveita que está o tempo parado para ir sacando tamén noutras zonas da pista, e que o que decías ti, Alberto, esta semana estivemos nun submarino. Sí, completamente. Preparados a... Vai Josiño, lanzamento, gol de Josiño. Cuarto gol de lanzamento 7 metros, en este sí, cambió de ubicación. Lanzou ao lado esquerdo e a defender. Os dous ataques anteriores empezou con unha defensa avanzada nos douses, unha especie 4-2 que rapidamente repregaron para axudar os compañeros na defensa de Cahué, no pivote. E a ver, seguimos con esa tarefa pendente dos lanzamentos de primeira liña e dos pases. Están continuamente buscando liña de pase para o pivote. Wagner, balón con Brais Cerviño. Wagner novamente. Que loita no pivote. Como estira o brazo tamén. Aviso de pasivo. Ben Ruan, vai a xogar Ruan. Espacio para Wagner, levántase Wagner. O golazo de Sergio Wagner. Quinto gol. Durísimo ese lanzamento. Gándara en bote. Roque pedindo a Gándara con espacio. ¡Qué bien! ¡Qué ben, Pablo, para o segundo gol! Pero que risco nese pase. Están moi atentos os defensores do Teucro. Ese pase, vamos, polos pelos. Pasou ao lado da man do defensor. Están moi pendentes. En cando temos un xogador moi cerca da defensa, rapidamente sacan eses brazos, tiran os brazos, cerrando calquer liña de pase que hai. Esta vez tuvemos sorte porque o pase foi moi tenso, con moita calidade, senón
estaba interceptado. Defendéndose o Bo Atlético. Ricardo apoyándose, Miguel Monteagudo, balón cara al lado derecho, Gonzalo Areias buscando otra vez, ¡cómo no! Atenazas, Caue Herrera, que todo que lanza consigue convertirlo en un penalti, Sí. en un gol, Leva poucos goles, segundo Ganda la pero penetración aí sobre Wagner, parada foi Danso Fraga, pero aí golpe franco. Aí, é que bom, moi eficaz este xogador, este pivote. E a ver, xogador completo, dos pivotes que ataca e defende. Sí, do mellor da categoría, sen dúbida. Ainda estando o portugués, un dos portugueses no ar e incluso o meco do Carballal, Mouco, que tamén é un auténtico pesadelo en línea de 6 metros. Que ven a combinación, Roque, balón a Faciana, vai a ver 7 metros sí, de 2 minutos para Sergio Wagner, que se queixa de que forma desa acción, pero o bloqueo foi brutal. Sí, e as mans a Faciana foron claras, Foi clara, foi de lado completamente, estaba a perder a orientación completamente, estaba de cara a súa portería e foi a tratar de cerrar o lanzamento co seu brazo dereito sobre a entrada do xogador do Bueu. Moi ben esta acción do Bueu, aquí estaba a pizarra. Volve Miguel Jiménez a pista para tratar de deter os 7 metros a Josiño. 5 exclusións que se leva. Sí, e dúas delas a Sergio Wagner, cuidado. Segundas, xogador importante. Josiño se ha preparado, sinal los colexiados. O gol de Josiño. Volve a lanzar polo mesmo lugar dos 4 primeiros. Esta vez un lanzamento Frausiño. Sigue anotando. Sigue incrementando os goles José López. Novamente Baleirando a porta do equipo de Irene Vilaboa, 17-12 máis 5 para o equipo azul. Cambio defensivo no Bueu Atlético, unha presión ahora de Joseño sobre o centro. Pensei que sobre Miguel, pero no, está haciendo un ciclo sobre a posición central. Sí, evitando sobre todo a circulación que pueda chegar Gonzalo Areias aí, a esa posición donde é peligroso, Tanto César Areias como César Miguel Monteagudo, sí, é clave cerrar as opcións que pode dar ese xogador. Gonzalo polas costas, rouboulle aí a carteira, vai a ser balón para o Bueu, pide disculpas a colexiada. Vai a porta Baleira, trataba de buscar o gol aí Dani, pero chegou Miguel Monteagudo a cortar ese lanzamento. Ataque raro, recuperamos o balón facilmente, parase o tempo, reanúdase de novo, pero sí, a acción esa de Dani intentando lanzamento directo que era factible, non había porteiro, ao final acabou detendo a Miguel, que baixou moi rápido. Gonzalo Areias buscando esa penetración a falta de Roque Arias. Entra con moita forza este xogador, moi ben esta defensa ahora de Roque, pero vai falta unha axuda aí, moi atento ten que estar tamén a Sier. Gonzalo, lanzamento de Gonzalo Areias, o golazo no portugués que chegou este ano de segunda volta ao Teucro dende o Balonmán Proín de Sevilla. Roque, amago de lanzamento, dio colexiado que hai pasos nesa acción, nesa finta de Roque. Sinalou paso, sí, senón esa finta de pase quedábase solo. O defensor, como está en inferioridade, foi a facer o apoio ao compañeiro, lado esquerdo, quedou solo Roque cando foi a lanzarse aos colexiados, sinalaron acción de pasos. José outra vez en avanzado sobre a posición do central. Vai recuperarse a un xogador excluído o Teucro. Sí. Herrera, Gonzalo con Herrera buscándose dos parados, a penetración de Gonzalo Areias, golpe franco novamente. Moi activo, está sendo xogador sobre que está recaendo todo o xogo de ataque, ven sendo por accións directas del cara a gol ou buscando pase, pero ten unha calidade este home para buscar un lanzamento desde calquer posición ou un pase. Brais levantándose de Bueu, que ben se anticipou aí Roque antes de que pudiera chegar Caue. Mantén a posesión do balón Irón Teucro por esa acción de Roque, de tocar o balón antes de que saíse de área. Vaya colgada para Ricardo. Para Ricardo. O gol do Teucro. Ben Brais. Sin tempo que perder o Bueu, Roque que buscar e cara a esquina. Brais con Roque novamente van a producir os cambios. Temos menos de 3 minutos para rematar este primeiro tempo. 3 goles arriba, e que realmente, sí, levamos arriba todo o marcador, pero non é unha renda moi ampla se temos en conta a cantidad de exclusións que tivo o Teucro. Brais, o languetazo, gol de Brais. Faltaba o lanzamento de Brais, que ven saindo desa posición de lateral, aproveitando esa sorpresa, lanzamento forte. Brais buscando a penetración, vai a ver golpe franco a prol do Teucro. Sí, indica
Brais do Teucro que se seque a pista, pero bueno, ponse o balón xa en movimento con Miguel desde o centro, Gonzalo. Que ben como aislado, como conseguiu o Teucro aislar con moito espacio a Asier para atacar ese 1 contra 1 para o gol de Miguel Monteagudo. Correndo Bueu, Brais, Roque con espacio, cruce para Gándara, sacando para outro lado, quería chegar ese balón cara a esquina, dio que leseado que non hai nada nesa acción de Ruan sobre Brais, ben Ruan a contra Rúa, ¿para dónde Dani? Para dónde Dani, que ven 1 contra 1 clarísimo. Chegaba Ruan, el só nese contraataque. Brais, mira, tamén sabe facer polas costas igual que Gonzalo Araías. Que clase estamos vivindo hoxe. Estás caindo por todos lados esa calidade. Espectacular, 18-15, seguimos igual, 3 arriba, ahora con 2 ataques fallos por un por cada equipo e a menos de un minuto para rematar este primeiro tempo. Roque xogando con Brais, Gándara sacando en cruce a Brais, Roque vai a buscar novamente ese bloqueo exterior, Roque con Brais vai a insistir nese lado dereito buscando 1 contra 1 con Herrera, aviso de pasivo, Gándara entre 1 e 2, 7 metros ben forzados aí por Pablo Gándara. Moi inteligente, cambiou o balón de man, el non é zurdo, pero saiu da finta co balón na man esquerda para evitar que houvese un contacto defensor co brazo do balón, brazo executor, e se quedase nun golpe franco. Muy bien esta acción tamén de Pablo. Lanza Fosiño. E a parada de Anxo Fraga. E anotamos. A parada de Anxo, tempo morto. E do Bueu Atlético. Cuidarse no es cuestión de edad. Es mantener el cuerpo y la mente en forma. Es sentirse bien y sentirse acompañado. Es recibir las mejores atenciones y disfrutar de bienestar. Cuando necesitas estar cuidado, DomusVi está a tu lado. Residencias para personas mayores. DomusVi. Voltando xa pistas, pezas con ese 18-15 e 13 segundiños por xogar coa posesión para o equipo azul. Unha acción, non pode haber máis que unha acción. Esa é a teoría, Sí, pero vamos, está na man deles. Só unha acción, supoño que o Teucro se quere que se san dúas, terá que facer unha presión xa inicial. Se non, canto máis tempo pases, acorta esa posibilidade. Buscando ese 2 para 2 Gándara, amago de lanzamento de Gándara aí, vai a haber golpe franco, vai a estar o balón para tempo parado. Vamos a ver quen se anima con ese lanzamento que diante de que vai a ser un auténtico muro, Brais vai a ser. Vamos a ver si é Brais e Gándara, vai a ser Brais finalmente. Quen trate de atopar unha porta nesa muralla de Pontevedra. Si é Brais, a única duda que teño, se vai ser un rectificado. Ahora decidirá según a posición do portero, estou convencido. Vai a mirar e decidirá por enriba de Ricardo de Brais. Ou fai un moi capaz dun rectificado, Ou un prandí, non vería mal un prandí. Oi, o rectificado. Pois dobloulle as mans a Anxo Fraga, E o balón que se vai fora. Que ben este lanzamento de Brais. Pois fin da primeira parte. Co 18-15 no electrónico nesta primeira parte imos a tomar uns minutiños de respiro e voltamos coa segunda parte ata agora. Hasta ahora.
Ahí está Gonzalo con seguir. Caue. Le vaya a sacar Exclusión. la primera exclusión para Sier Cerqueira. Pero que mérito tengo de Gonzalo Areas, sé que non é só os goles que marca, é os que dá. E a eficacia tamén, evidentemente, Caue, que se non anota 7 metros, exclusións, completo este xogador. Pois primeira opción ou primeira posibilidade de inferioridade que non valéramos portería, atacamos en igualdade, pero sí, primera exclusión para o Atlético. Pablo Gándara. Yuque con Roque. Yuque voy a buscar esa haciendo 2 para 2. Balón a Gándara, balón a esquina. Josiño. Gol de Josiño. Que habilidade, que ben fixeron chegar ese balón, con que velocidade chegou hasta José para conseguir anotar. Ben Wagner, tractor posto, balón a esquina. Y el gol que consigue Ricardo González. Qué potencia traía Wagner. Dos que daba medo meterse diante. Sí, era un auténtico tren. A qué velocidade viña con toda a forza. E aproveitando esa superioridade tamén, cerrou ao defensor do extremo, deixouno solo e con todo espazo libre para él. Ricardo anota o primeiro gol desta segunda parte para él e segundo no partido. Defensa cerradiña, como estivo durante todo o partido o Teucro, e a medida que se van atacando os xogadores empezarán a estirar os brazos e a ver máis contactos. Gándara buscando lanzamento, a parada de Anxo Fraga, non hai golpe franco, balón para o Lirón Teucro, 80 aniversario. Gonzalo Areas, Miguel Monteagudo, Wagner con todo, arrancando con todo. Ahí ven a falta de Andrés, sí, tratando de aproveitar a superioridade que teñen. Sí, iniciando ataque posicional o Lirón Teucro. Miguel con Gonzalo Areas. Terá que axudar un poquinho horas os exteriores do Atlético a esa defensa central. Gonzalo a esquina, Ruan. Gol de Ruan Marchete. Primeiro gol que anota. 19-18, sano electrónico. Sí, aproveitando ben a superioridade do Teucro, Parcial de 2-0 nesta segunda parte a favor do Teucro. Acercándose, apretando o marcador. Recuperades na pista, sí. Aí vai Yuque dende o centro con Roque. Gándara con espacio. Potencia tamén de Gándara. Non observou esa liña de pase con Eloy. Yuque, Gándara chegándose en bote. Gándara buscando a penetración. Vai haber golpe franco nesa acción de Miguel Monteagudo. Canto gusta, canto traballo de que facer, canto hai que impactar para conseguir chegar a unha posición de lanzamento. Moi intenso neste momento os xogadores do Teucro na defensa. Yuque, balón cara a esquina. Gándara quere provocar falta en ataque. Balón ahora sí a Eloy. Ahora que ben esta acción de Eloy. Va a anotar, irnos un gol máis arriba. O Teucro xa sin tempo que perder. Gonzalo Areas sacando un novo 7 metros nesa penetración. Ahora sí que está vendo velocidade de transición. Rapidísimo. Levamos 5 minutos, pero se está vendo moitísimas accións de ataque. Cambio na portería do Atlético, sae Julio para tratar de ter este lanzamento de Sergio Wagner. Pois vai aí Sergio Wagner na línea de 7 metros. Así vemos colexiados. Directo Sergio Wagner sin aderezos. 20-19 no electrónico. Yuque, Gándara. Yuque con Gándara buscando ese exterior. Gándara, Yuque nuevamente, Roque. Buscando cara al lado derecho. Roque sacando ahí a Andrés. Yuque ven aí sin parar ahora de Gonzalo Areas. Sí, que están Gándara no un contra un. Vaya a sacar os 7 metros ahora devolvendo ya a Gándara a Gonzalo Areas. Sí, saiu perfectamente por o lado, por seu punto forte, fixo unha finta. Saiu desequilibrado pola acción de Gonzalo Areas. Estaba en posición de lanzamento e 7 metros. Para seu tempo ahora para limpar a zona onde caiu Pablo Gándara e José preparado para efectuar o lanzamento 7 metros tamén. Intensidade na defensa do Teucro. Están desplazando, facendo desplazamentos rapidísimos, movendo as pernas moi rápidos xogadores para axudar os compañeiros. Pois disponse a Josiño para ese 7 metros. A subida colexiada. Un primeiro mão, Josiño aguantando. Aí ese gol de Josiño. Que siga anotando, que fan falta.
primeiro gol de 7 metros para Josiño nesta parte, neste segundo tempo. Atacando o Lirón Teucro coa primeira liña coa que empezou o partido. Wagner buscando aí, como non, a Caue, o erro no lanzamento de Caue, que sábase dese agarrón, pero tiña o brazo totalmente libre, que foi o que interpretaron as colexiadas. O erro de Caue Herrera. Yuke, balón a Gándara, e o impar de Ruan quere contactar con Asier, contactou, pero aí golpe franco. Que rápidos están para interceptar eses pases central, lateral esquerdo ou Atlético, ou central incluso extremo. O que este na posición de 2 dereito do Teucro, incluso extremo, salen a por todas, saben que va a haber un pase aí, van a ocupar esa posición. Están moi pendentes desas liñas de pase. Sai Andrés por la liña circulando, Yuke, que ven ahora Pablo, que ven a penetración, superioridad de gañadas en acción anterior, que ven esa entrada Pablo Gándara para anotar este gol. Ahí llegaba Wagner como un foguete consiguiendo ese gol. Corriendo Saueu. Yuke en bote, Gándara con Yuke. Roque pidiendo a Luis que continúe ese amago de lanzamiento de pase que o comeu aí. Roque. Muy bien esta acción de Roque, tamén cinta de paseo central, sai un defensor para tratar de interceptarlo, queda seco balón, recupera a orientación cara a portería e lanza para anotar este gol número 23. Rapidísimas ahora as transicións, paren un poquinho máis no xogo estático, pero vamos. Wagner, balón cara a Herrera, como conseguiu Cazala, e segundo erro de Caue Herrera, isto é nova. No, isto sí que é raro. Isto é nova. Pero sempre o buscan. Yuke con Roque, Yuke, vai a buscar ese bloqueo de Asier. Gándara buscando esa penetración nuevamente, Pablo Gándara, vai a haber golpe franco. Pero peligrosa esa cinta de pase que fixo Yuke. Adiantouse Pablo para recibirlo San Carreira, non recibiu o balón, quedouse nesa posición, estaba demasiado cerca da defensa. Cuidado, menos mal que non se deron conta aí os defensores para interceptar esa acción de pase. José dando continuidade ao xogo a primeira liña, ben Roque. Yuke aproveitando cruce, ten que sacar los 7 metros para esa defensa interior de Ricardo González. Y nuevamente a línea de 7 metros, Josiño, van a producir los cambios. Salta de nuevo Miguel Jiménez a pista para tratar de deterlle los 7 metros ahí a Josiño. Preparado José. Hoy toca Miguel Jiménez o poste. Parada do porteiro, evitando gol do Bueu. O pé dereito toca o suficiente que o balón se desvíe, vaya cara ao Pau, e despois de tropezar no poste recupera a posesión o Teucro. 23-20, mantense o resultado no marcador, e atacando a Miguel no centro con Sergio Wagner na posición de lateral dereito. Sai Caue. Uy, casi consigue roubar aí Josiño. Hoy vaya finta de Gonzalo Arellas, espectacular nuevamente o portugués. Que facilidade ten este home para facer fintas saindo por o punto forte. Yuke en bote. Vaya parar o ataque e o Bueu, 23-21, e vai a iniciar de novo con Eloisa na posición de pivote. Yuke, 2 contra 2. Gándara cambiando ritmo. Vaya a quedar o balón a quen. O Lirón Teucro quere correr. Vaya a chegar Roque, non o conseguiu. Ven Ricardo, ven aí Andrés. A parada de Dani. Que ven acción defensiva de Andrés, imposibilitando, interceptando esta acción de ataque cómoda. Finalmente Dani que o para. Roque, balón Andrés a esquina. Que isas aí Andrés de un golpe. Non sei se a mellor pisara. Sí, parece que apoyou mal. A ver si podemos verlo na. Non sei se apoyou ou pisou, ao mellor a Sergio. Agora xa se queixou no momento do salto. Pode ser, sí, foi abaixo, o sea, non chegou ni a saltar. Non sei se tibia con tibia, ao mellor, Los minutos son para Sergio Wagner. Pois mira, a terceira de Sergio Wagner. A terceira de Sergio Wagner, que vai a ter que abandonar o partido antes de tempo. Por ese contacto con Andrés. Eu estaba mirando aquí un poquinho, facéndome unha repetición, aparte que non sei se foi unha circulación de Wagner por dentro, o mellor, o contacto sí que existe. Sí, contacto existe. Pero, vamos, o impacto do que se queixa Andrés, o golpe xa o leva abaixo, xusto no momento bueno, evidentemente no momento do choque. Sí, no momento dos saltos xa sabemos que os... Está vindo no chan,
cando tropezan ainda tiña os dous pés no chan ainda Andrés. Si, estaba dentro, ainda que despois sae, que seguramente xa iso que o que faga que se vaya a eses 7 metros de exclusión. Bueno, tempo parado. Non sei se hai doble exclusión, porque temos a Caue tamén no banco. Si, falando. E hai 4 xogadores solo do Teucro na pista. E gol de Roque Arias. A todo isto Roque, que vai a outra cousa, anotando o lanzamento 7 metros para seguir incrementando a conta do Bueu Atlético. Pois sí, mira, doble exclusión, a de Wagner con vermella e a de Caue probablemente por protestar. Sí. Baleira aporta o equipo de Irene Vilaboa 24-21. 5 xogadores na pista, portería Baleira. Defensa moi aberta ahora o Bueu Atlético, e miramos tamén a Adri, por primeira vez intervén no partido. Saltou Adri a pista, aí está Ricardo, balón con Brais. Miguel Monteagudo, Ruan, actuando ahora de primera línea. Ruan, balón para Brais, a esquina Ricardo. Golazo de Ricardo González por enriba de Dani, consiguiendo 24-22. Yuke, Brais, Yuke con espacio, balón ahí a Asier, paradón de Anxo. Que parada me iba de Anxo Fraga. Sexta parada do porteiro do Lirón Teucro. E a paradón, en que momento esa parada de Anxo Fraga, En que momento, porque vamos, un ataque con 4 defensores para axudar a manter o seu equipo a unha distancia asequible de aproximarse. Sigue defensa moi aberta o Atlético, aproveitando que só hai 4 xogadores do Teucro neste momento na acción de ataque. Ruan con Brais. Ricardo vai a ir a esquina para buscar ese lanzamento. Ricardo esa rosca. Nada. Aí faltan ataque, correndo ahora o Teucro, aproveitando que se quedou un xogador máis do Teucro atrás, correndo a Bueu. Yuke con espacio, Brais, inteligente, balón a madeira de Brais. Recupera Roque. Menos mal, recuperamos a posesión. Había tan pocos defensores que balón saiu franco hasta medio campo, prácticamente donde colleu Roque. Roque. A falta Yuke, balón Brais. Balón a esquina, Josiño, faltan ataque inteligente, Ruan. Mira, vaya dúas accións defensivas do Teucro. A primeira mérito do porteiro, pero desde logo provocada tamén por acción defensiva. Están dando unha lección de defensa de doble inferioridade, que eso están 4, están chegando a todo, están cerrando ocos, están tocando moi ben en este momento estes minutos defensivos do Lirón Teucro. Sí, boa acción ahora do Lirón Teucro. 12 minutos. 24. Saen xa os dous xogadores excluídos a pista, recuperando 2 de golpe xa o Teucro. Volta o terror dos 6 metros a liña. Miguel Monteagudo dende o centro. Gonzalo sacando aí a Caue Herrera. Brais auxiliando. Miguel Monteagudo ben defendido ahora por Adri, sí, pero tiño o brazo dereito, que o brazo executor de Miguel estaba libre, estaba avanzando con forza. Quedou sen golpe franco. Brais non contra un, balón a Caue Herrera querendo xirar como xirou, sacando o lanzamento. Qué forza, moveu a Roque como si nada. Roque tamén inteligente, soltando a tempo. Antes de que hubiese unha sanción disciplinaria máis importante. Miguel achegándose en bote. Balón para Gonzalo Areias. Miguel novamente desde 7 metros, balón a esquina. Chegou Yuke, hoy quedoulle o balón a Brais. Gol de Brais Cerviño. Anota ese extra pase que chegou de forma inesperada. O primeiro gol do xogador de Bueu do Lirón Teucro. Yuke xa movendo o balón desde o centro, con Brais no lateral esquerdo, permite unha posición. Movendo xa o balón a primeira liña do Bueu Atlético, que ven Roque, anota Roque. Tamén entrada directa, finta, saída polo punto forte. E anota o gol número 25 do Bueu Atlético. Habían pasos aí de Gonzalo Areias. Que hai golpe franco a prol do Lirón Teucro. Gonzalo Areias con Miguel, Brais Cerviño nesa primeira línea do equipo de Irene Vilaboa despois de ese cartón vermello recibido por Sergio Wagner. Miguel, Adri, Josiño con unha defensa moi aberta, tratando de interrumpir un poquinho a acción de combinativa na primeira línea, pero non hai axuda de Adri. Manteñen o balón. Houve un cambio antes que tiñan a Caue moi desplazado ao lado dereito, pero só volveu a posición central, como se quixeran facer un espacio aquí para Areias, para Gonzalo.
pero no, recupera otra vez a posición para hacer aquí seguramente un 2 para 2. Ahí va buscando ese bloqueo, balón para Gonzalo Arellas, esa salida de Gonzalo Arellas, espectacular, otro gol do portugués. Que sigue mantendo o peso de ataque. Yuke, a penetración o erro da penetración de Yuke. Sí, fixo máis difícil conseguir chegar a 6 metros co balón en posición de lanzamento, e foise o balón ao lado esquerdo. Pois balón do Teucro para conseguir o empate despois de moitísimos minutos. Para o tempo. Momento Mopa novamente. Moitísima humidade de toda esta semana. E iso que está o pabellón libre, Sí. Iso que está o pabellón libre, se chega a estar cheo como está habitualmente. Os paróns iban a ser moi habituais, Continuos. Falando Cahué con Miguel. Moitos están falando, están preparando seguramente as accións que vayan a desenvolver continuamente. É unha pauta que fan seguido buscar tanto Miguel como sobre todo Gonzalo Arellas a Cahué, que se está desplazando fácilmente, continuamente por toda a liña. Preparados ponse o balón en xogo e a pelesar ahora Cahué con Roque, con Asier. Permuta Brais desde o centro. Aí sacou ya falta en ataque Roque aí a Brais. Inteligente. Posibilidad de Huevo de incrementar de nuevo a distancia 2. Brais en bote, recibido por Cahué Yuke. Venga, aí a falta de Brais para cerrar calquera acción de posible primeira oleada. Quedou mancado Roque, Sí. Quedou mancado Roque, salta a pista a Gándara. Imposible un golpe no muslo, Muslo, sí. No había máis un bocadillo seguramente dese impacto. Brais sacando a Josiño. Yuke con Pablo. Volvendo Gándara dentro do centro con espacio sobre Miguel. A penetración o erro no lanzamento novamente. Está facendo portería pequena, Oweu. Que pena, están saindo os xogadores ben da finta, pero están saindo con tanta forza, lánzanse cara abaixo, o brazo queda moi arriba e con esa posición vaise o balón por riba da portería. Saen bastante desequilibrados desa última finta. Se pasou na acción anterior tamén. Sigue tamén ahora con esa acción defensiva bastante profunda Pablo Gándara. Gonzalo Arellas recibido ahora por Adri. Ven este contacto Adri de defendendo 3 ahora, donde nos tengan acostumados. Para de centrais típica con Asier. Vaya frenazo de Gonzalo Arellas. E o gol agora sí de Cahué. O cuarto gol, chegou o empate do Teucro despois de moito tempo de buscalo. Ben Brais no 1 contra 1. Yuke, Gándara, balón a esquina para Adri, consigue domar ese balón. Despois dun mal pase de Pablo Gándara, váyanse a producir os cambios novamente. Pausa para que entre Eloy, cambia la portería tamén, entra Julio. Deixa Dani o sitio para Julio. Brais movendo o balón combina con José López que sae, abandona posición de extremo. Pablo Gándara, Brais con velocidade ahora. Yuke, pero moi rápido espacio aí, 1 contra 1 sobre Miguel. Hai golpe franco e aviso de pasivo. É que a defensa, sobre todo na zona central, está vendo uns apoios rapidísimos por parte dos xogadores. Ben Brais con Eloy. Ahora sí chegou o balón a Eloy. Calidade de pase de Brais tamén, que é capaz de topar un goco donde non o hai. Perfecta esa recepción de Eloy para anotar. Brais, gol rápido nesa penetración de Brais. Ven Asier correndo Bueu. Yuke escapouse o balón. Vai a haber ataque posicional de nodo para Bueu. 26-26, minuto 17 xa del segundo acto. Seguimos con empate. E a dinámica dos últimos ataques é que nos está costando algo máis anotar, e eles prácticamente chegar e o teñen bastante máis cómodo, máis fácil. Pablo Gándara con Yuke. Brais, Yuke novamente. Gándara buscando esa finta, penetración de Gándara. Ahora sí Pablo saliu, aínda que estaba agarrado, saliu equilibrado, pudo lanzar perfectamente para anotar. Bien Pablo. Gol arriba. Ahora a defender. 27-26. Brais dentro do lado esquerdo. Miguel man arriba na dereita para indicar a xogada. Miguel Montagudo recibido por Adri. Gonzalo Arellas, balón para Brais con espacio en 1 contra 1. Ven ahora chegada, si era parada de Julio Ferreiro, pero vai a haber 7 metros a prol do Teucro. A exclusión é de Adri. Exclusión de Adrián. A segunda exclusión do Bueu.
Sí, Sogo detido, están valorando a ver si está ahí mollada a pista. Está Julio, está también Cahué. Sí, solicitan que se seque. Un poquillo tolo Sogo en estos últimos ataques, últimos minutos, muy rápido, transicións moi rápidas, ataques lentos do Bueu, non está conseguindo superar con facilidade a defensa do Teucro. O Teucro sí, está facendo ataques rápidos e con transicións rápidas e finalizacións rápidas con eficacia. Posibilidade de novo empate. Llevamos a unha racha de empate desde o 25-25, creo. E vai Gonzalo Arellas ao lanzamento diante Julio Ferreiro, que ten que para algunha, sempre para algún penalti. Gonzalo, azo de Gonzalo Arellas baixo as pernas de Julio, localizando perfectamente. Portería baleira por parte do Bueu Atlético. Salta Eloi Malvido a pista. 27 iguales. Yuke ordenando a Eloi que se sitúe no lado dereito do ataque. Ben Brais, ese primeiro bloqueo sobre Miguel Monteagudo que non consiguen. Yuke, Brais con espacio buscando un contra un. Yuke, ben recibido por Cahué Herrera. Yuke conseguido. Que ben. Dio colexiado que non hai nada nese empurrón de Cahué. Correndo o Lirón Teucro. Ben Ruan en bote. Aí no parar aí o ataque, recibindo Miguel. Balance defensivo ataque. Bo balance do Bueu Atlético tamén, non miraron claro e non remataron. Transición rápida, Sogo posicional agora. Sae Cahué. Brais con espacio que ven Sogo, vai ao mago de pase, poñéndose o Teucro por diante por primeira vez. Terceiro gol de Brais. Contribución importante tamén nesta segunda parte. 27-28. Atacando de novo equipo de azul. Gándara con Yuke. Brais sacando ahí a Eloi. Pero mira, esvara ahí Miguel. Balón para Yuke, penetración agora sí. Pero aproveitándose dese esvarón de Miguel Monteagudo, quiso sair a cortar o pase. Son mal, esvarou e aí xa quedando oco aproveitou no Yuke. Brais agora dende o centro iniciando ataques para o equipo de Pontevedra. Sacando a Cahué dende o lado esquerdo. Moita permuta nas posicións de primeira liña agora. Quedouse colgado co balón, que ven agora Yuke. Anticipouse Yuke, quere correr o Bueu. Yuke en bote con espacio, ben Brais dende o lado esquerdo. Brais. Nota Brais. Bote moi forte, pensei que se iba a ir o balón por arriba, pero conseguiu notar. Que ben, que importante este gol de Brais. Importante o gol do Bueu, 29-28, atacando balón Gonzalo Arellas para Cahué Herrera que vai a sacar os 7 metros. Novamente, queixase Andrés de que baixa o Q, de que non está utilizando a espalda, que se está aproveitando desa envergadura que ten Cahué. Grandísimo pivote. O Teucro, vai Brais. Dani diante, casi o toca Dani, pero o gole de Brais Cerviño. Cuarto gol. 29 iguales, treito final xa do partido. Menos de 9 minutos para chegar ao final. Roque outra vez no campo, xa solucionadas as molestias daquel golpe, contusión que tivo. E movendo xa con Brais, Yuke. Yuke que ven chegou aí Ruan a ese bote foi alto e chegou rápido o defensor. A Mopa. Pois será continuo, cada vez máis. Vai pasando o tempo e cada vez a humedade tamén vai incrementándose, máis risco tamén para os xogadores, claro. Moi centrada esta defensa do Leirón Teucro, pouco a pouco. A verdad que non se volveron tolos en ningún momento. Parece que isto foi desde o principio do partido con unha tarefa de desgaste. Os primeiros minutos bastante irregulares ou imprecisos en ataque, pero realmente o nivel defensivo mantiveron bastante bo durante todo o partido. Ahora incrementaron un poquinho máis e sobre todo melloraron o ataque, a eficacia en ataque. Xa movendo o Atlético, primeira liña, Roque con Brais entrando, esa penetración aí, quería buscar ese cruce, ese pase cara a Josiño. Ruan aí conseguiu liberar o brazo, moi forte Ruan. Brais buscando 2 para 2, buscando ese bloqueo de Eloi, zafouse Ruan, ese bloqueo de Eloi. Iniciando ataque Brais con Yuke y aviso de pasivo.
Yuke buscando un control con Cau Herrera. Ben Bryce. Ahora sí. Vaya, otra vez balón a esquina. Mantemos a posesión como bloquease. A defensa interceptou o lanzamento de Bryce. Estamos en pasivo. Yuke. Balón para Eloy, non conseguiu domar o balón. Vai a ver balón a prol do Bueu igualmente. Que hai golpe franco e sigue o aviso de pasivo. Vai a ter que lanzalo o Bueu Atlético novamente. Se está indicando Yuke, un só pase. Dispoñen os xogadores de Bueu Atlético varios aí para facer unha barreira para que non se bote a defensa encima. Sorprende Bryce. Recibindo Bryce, casi non é capaz de domar o balón. Saleu Ruan a por el, gañando metros aí. Sí, e ganando posición central, que é máis cómoda tamén. E colle máis ángulo. Bryce recibindo agora sí, levántase. Sí. A parada de Anxo Fraga que recupera o balón. Bryce Cerviño, oportunidade do Teucro para volver a poñerse un por diante neste magnífico partido que estamos vivindo aquí no Pablo Orbello. Derradeira xornada da primeira volta. Un puntiño separando ambos los dous equipos. Están decidindo os postos de remate desta primeira volta. Miguel con espacio. Quedóse colgado co balón. Ruan. Balón para Gonzalo Areias, buscándose 2 para 2 como sempre. Miguel Monteagudo, a penetración, o gol de Miguel Monteagudo. Levaba tempo sin anotar. Fiso de forma ahora expeditiva. Yuke agardando por Bryce, iniciando ataque xa. Roque. Yuke novamente en bote, Bryce, balón a esquina. Josiño, vais a atrever, mira, Ruan aplicando ya grapa brasileiro. E o tempo morto que solicita Luis para tratar de conseguir reducir ao Teucro. A poñer o balón en movimento dende a esquina. Tempo morto rematado, que no que seguramente Luis tivo que dar instruccións de como afrontar estes accións de ataque, sobre todo. De momento xa empezamos cun cambio con Pablo Gándara no lateral dereito. Roque, que ven Pablo como se vai por forza. Axuda aí de Caue. Ruan está moi metido, está indo con todo, con ímpetu, cunha fortaleza importante. Bryce, Roque. Ben Gándara con espacio, buscando esa penetración moi longa. Pero fíxate que sempre chegan dous, sempre están chegando dous xogadores do Teucro para facer a defensa contra o xogador que trata de chegar. Buscando lanzamento Bryce a Roque, hai que lanzar, estamos fora xa amenaza de pasivo, de derradeiro pase, sí, 7 metros. Estaba dentro, sí. Dio colexiado. Ese último apoio de Bryce foi clarísimo. Cruzou por dentro da área para chegar a axudar o compañeiro a cerrar a entrada do xogador do Bueu Atlético. Cambio na portería. Volve a entrar Miguel Pello para tratar de ter o lanzamento, neste caso de Roque. Un gol abaixo, casi 6 minutos. Roque ao lanzamento. Roque toca Miguel Jiménez novamente, segundo penalti que detén o porteiro do Teucro. Vaya dúas paradas de penalti de Miguel Jiménez. En que momento chegaron esas paradas de penalti para o porteiro do Teucro? Moi oportunas. Posibilidade do Teucro dice con máis 2. Menos a de 6 minutos de partido. Defensa é o que ten que poñer ahora. Tempo morto de Irene. Sí, pido tempo morto agora Irene Vilaboa, adestradora do Teucro, tamén para agardar ese último tempo para o treito final, para eses 5 minutos, recordamos. E a ver que
que ordenan, porque al final, mira, aunque se podía convertir en un hándicap para o Teucro con esa vermella para Sergio Wagner. Están aproveitando, bueno, Brais, vamos, desde que está, son 4 goles en esta segunda parte, sigue dándolle bastante continuidade ao xogo do equipo. Non se notou prácticamente, podemos decir que a vista está o resultado que non se notou a expulsión definitiva de Sergio Wagner. Pues ahí voltando a pistas aos xogadores de Luís. Asegurar seguramente Irene para tempo morto para asegurar este gol, este ataque e coller unha renda de 2 goles que xa nesta parte final do partido vai a ser moi importante. Aproveitaron tamén o tempo morto as colexiadas, podes citar que se secase tamén a pista en algunhas zonas que estaba bastante húmeda. E ahora todo listo para poñer de novo e afrontar estes últimos 5 minutos, no menos, 3 minutos, sí, 5 minutos e medio de segunda parte. Gonzalo Arellas en bote achegándose, vaya finta de Gonzalo Arellas, vaya clase do portugués. Con que forza sae a un paso de esa finta. Gándara quería buscar a penetración e servillo balón Andrés. Vai haber golpe franco a prol do equipo azul. Así sae para dar paso que entre Eloy ao pivote. Roque desde o centro. É moi centrado a defensa. Fíxate como sae agora tamén a provocar, a facer disosións. Miguel, Brais. Gándara buscando a penetración para Roque. Vai a ter que iniciar novamente o ataque, recibindo Brais dende moi atrás. Gándara no 2 para 2. Brais 1 contra 1 aí que non consigue. Demasiado continuidade, ahora sí, ahora sí. Chegou o balón a Andrés. Esa é mancado Andrés, de esa acción. Tírase no chat seguramente. Balón a esquina, e o gol que consigue o xogador do Teucro, Ricardo González. Defendendo con un menos, quedouse. Sí, subeuse aí o Xebelgo, Sí, en acción de Enrique Domínguez a pista para sustituir a Andrés. Atacando xa o Boa Atlético, máis 2 para Teucro. Estábamos sin porteiro, pensei que iba a decidir Luís de atacar con 7, pero non. Volve Dani tamén a portería. Ben Brais con Pablo Gándara, Roque, Pablo novamente con espacio, no 1 contra 1 sobre Cague Herrera. Balón para Roque. Máis profundidade agora na defensa do Teucro, máis intenso. Xa se estaba movendo muitísimo lateralmente, pero ahora, sobre todo na zona aquí de Raúl. Hoy o lanzamento de Brais que peta no pago, languetazo de Brais, o erro novamente do conxunto de Luís nese lanzamento. Posibilidade do Teucro de ampliar a distancia, de poder casi certificar, Sí, ahora casi. Importantísima. Bueno, a ver, quedan pouco máis de 3 minutos, son 2 goles. E a mixta sobre Gonzalo Arellas. Sí, hai que facer algo. Miguel con espacio, balón para Cague buscando a penetración, a parada de Dani. Cague que saiu a primeira liña para dar un poquinho máis de continuidade dos xogos, xa que había unha defensa mixta contra Gonzalo. Brais non contra 1, Roque, Gándara, si consigue domar o balón, si consigue uno, balón para Enrique que lleven a axuda. Roque indicando Roque de centro, sacando a Sier. Gándara, Brais con espacio encarando a Cague, balón a esquina, Josiño. Ahora sí, gol de Josiño. Que ven ese gol. Chegou ben o balón tamén a José, que pudo saltar con pouco ángulo, pero aínda así abriu o suficiente para anotar polo pouco espazo que deixou o porteiro, que deixou Anso entre ele a portería. Un abaixo, 27-27. Menos de 3 minutos para rematar. Defensa tamén con bastante profundidade do Boa Atlético, sobre todo por Roque e Pablo Gándara. Miguel Ruan, balón para Miguel. Brais cambiando a dirección, Brais o lanzamento a parada de Dani, o balón era para o Bueu, pero decreta colexiada que hai golpe franco. Saía a Brais co balón a toda velocidade, cando desde o fondo do campo a colexiada de fondo sinalou golpe franco. Piden pasivo dende o banco do Bueu. Vamos camiño de que resten 2 minutiños. Miguel Monteagudo, balón para Brais, pasos de Miguel, querendo correr o Bueu. Gándara, Roque, balón que pide a Brais. Con velocidade Brais, está pedindo que haxa movimento rápido. Roque para Brais con espacio, non contra un sobre Ruan. Ben Roque, Gándara, balón a esquina, non se atreve no lanzamento Enrique Domínguez. Hasta Villado salindo de aí. Roque, Brais novamente. Cada contacto que hai é moi forte, con moita intensidade por parte dos defensores do Teucro. Sae Eloy, a liña de 6 metros. Roque, Brais que pregunta a posición con Roque no centro. Roque desde o centro outra vez, volve o balón a Brais, chega hasta o extremo, a José e anota outra vez José.
acabando outra vez polo extremo esquerdo para que José volva a anotar e marcar para volver a poñer o empate. Menos de 2 minutos, volvemos a empatar. Estamos aí atrancados nese gol 30. Cambio de defensa mixta sobre Gonzalo Areas. Parece que iso desconcertou un poquinho o ataque do Teucro. Bryce en bote, balón para recuperamos el error de Bryce. Mira cómo pide Enrique de Míez, que iba solo por la esquina. Bryce amarrando ahí o balón. Pablo Gándara. Dice que vuelva Enrique a su sitio. Último minuto, Alberto. Pista, sí. Creo que ainda Luis Tede lle queda un tempo morto, Va ahí Eloy, apoyándose en Gándara. Bryce, buscando ese bloqueo de Eloy. Quería apoyarse en él. Vaya a haber golpe franco. Previamente se hubo para o tempo, pide Bryce que se seque a pista. 29 minutos, 24 segundos, 36 segundos para rematar este encontro. Levamos casi unha hora de pelea aquí entre os dous equipos para decidirlo ahora. En pouco máis de 30 segundos. Balón en posesión para o Boa Atlético. Eloy co balón na liña de 9 metros para poñelo en xogo. Deben ter clara a xogada, non comentan nada, non falan nada entre Roque, nin Pablo, nin Bryce. Sí, falando, sí, Miguel, dirixiéndose a ahora sí, tempo morto. Tempo morto ahora que solicita Luis Montes para afrontar estes 35 segundos a morte que lle queda ao Bueu Atlético. Pues, dicíamos que estaba morto e resulta que o morto estaba vivo. Clave esa decisión de Luis de decirle a Josiño que se fose sobre Gonzalo, clave, o sea, a partir de aí que os últimos ataques que non puderon contar con él, coa súa mobilidade, coa súa capacidade de pase e visión de xogo, pois ese movimento aparte que foi clave porque tivo que sair Caue da línea, que tamén estaba sendo un auténtico pesadelo, o movimento foi inteligente por parte de Luis. O primeiro ataque donde José fixo a mixta, saiu que iba a xogar na posición de lateral dereito, fora da súa ubicación, e esa defensa contra bueno, saiu con éxito, pero e o segundo ataque foi un erro de pase de Bryce, de lateral, non había un central que viñera a súa continuidade, o pase foi a moita distancia, había unha defensa bastante profunda do Atlético, recuperamos un balón provocado por esa defensa, así que clave esa decisión, clave esa defensa de Josiño, pero bueno, ahora hai que poñer en valor iso que acabamos de facer con esa defensa neste ataque, que non vai haber un ataque solo, 25 segundos, estou seguro que en 35 segundos, perdón, non vamos a facer un ataque de 35 segundos. No. Iso seguro. Bryce con Yuke. Aviso de pasivo, mira, pois Bryce, Yuke, Bryce que anticipouse Ruan. Ven a contra do Teucro, ven Ruan. ¿Para dónde, Dani? Esto sí que faltaba Dani por intervenir, faltaba Dani por decir aquí isto o muro do Bueu Atlético. Bryce que ven esa saída. Para Eloy, non consigue conectar, vai a haber golpe franco pro do Bueu. Quedan 7 segundos, o empate importantísimo. Bryce recibindo, dio colisiado que aí está. Balón para Eloy, recibindo Eloy peleando con Ruan. Saltan chispas ahí na liña de 6 metros. Hubo de todo aí. Hubo de todo. Cantidade de enerxía desperdiciada nesas friccións na liña de 6 metros, Creo que querían repartir pedazos de camisetas. Vai a haber lanzamento directo e vai a ser, mira, pide Asier. Novedade. Pide Asier, Pois cando un xogador ten confianza por algo, vai Asier a engatillar o muro de Pontevedra preparado. Vamos a ver Asier con que nos deleita. Asumían o colesiado, lanzamento de Asier por enriba, un puntiño que se reparte aquí no Pablo Orbello. Bueno, un partido de auténtica igualdade e que maravilla de partido, qué final. Non puede ser menos. Vos equipos, final tremendo aquí no Bueu Atlético. A verdade que espectacular como sempre. Creo que os xogadores do Teucro Pontevedra se estaban sentindo coa vitoria, A verdade que esta remontada clave, comentamos hoy uns minutiños, a remontada clave, a acción defensiva de Josiño sobre Gonzalo Areas, que estaba sendo, bueno, foi durante todo o partido fundamental no ataque do Lirón Teucro. Bueno, vou me abaixo a ver se consigo cazar os adestradores e escoitalos. Sí, como sempre, non deixedes a retransmisión, que como é habitual, nuns minutos, en canto Alberto chegue abaixo aos inframundos daqui do Pablo Orbello, do pabellón, pois acercaránse a ver se tanto Irene Vilaboa como Luis Montes para dar as súas impresións sobre este partido. Bueno, pois empate final,
A verdade é que o partido tuvo un arranque espectacular por parte do Atlético, que chegamos a poñernos 6-1, tempo morto que pide Irene. A partir de aí empeza a funcionar mellor o ataque do Teucro. Durante prácticamente 40 minutos do partido o Boa Atlético mandando no marcador, cada vez a distancias máis curtas. Esa na mitad desta segunda parte o Teucro consigue empatar e poñerse por diante. Estuvo por diante tamén uns prácticamente 10 minutos. E estas últimas accións claves, xa o dixemos varias veces, en canto non pudo intervir nas últimas accións de ataque Gonzalo Areias, recuperamos uns balóns importantísimos. Clave tamén esa última parada de Dani, cando prácticamente tiñan posibilidade de anotar para gañar o partido o Teucro. Saca ese paradón Dani no contraataque. Empate final a 32. Empezamos a xornada no segundo posto con 21 puntos. Isto nos ponga ahora con 22. E o Teucro, que estaba cuarto con 20 puntos, pues pasará tamén a 21 puntos, a un punto de distancia. Sigue por detrás nosa, pero que non sabemos ahora evidentemente a posición, si conservaremos a segunda posición ou si nos adiantará, porque tiñamos tamén a Carballal un punto por detrás nosa, e si gañan nesta xornada, pues porase con 22 puntos. Habrá que ir ao golaverás para saber. De momento vai perdendo co Calvo Siria, por lo tanto neste momento sei que mantería a posición o Boa Atlético con 22 puntos en segundo lugar, e o Teucro mantería tamén avanzaría unha posición, pasaría por diante do Carballal. Nun sintes, non deixades a transmisión, nuns momentiños teredes as impresións de Irene e de Luis. Ainda estou mirando a Luis polo campo, polo tanto non será con el a primeira entrevista. Recordamos tamén que esta é a última xornada da primeira volta. 15 partidos levamos a seguinte xornada. Xa empeza a segunda volta e empezamos na casa. Será o sábado 18 de xaneiro contra o Lalín. Primeiro partido xa da segunda volta, que rematamos, como dixemos hai un momentiño, con 22 puntos. Unha bagaxe anotador importantísimo, moi bo, que nos vai estar nunha posición coa que non se encontraba. Deixamos o micrófono ahora para Alberto e as entrevistas cos adestradores. Hasta logo pola miña parte. Estamos con Irene Vilaboa, adestradora do Lirón Teucro. Irene, supoño que o partido foi atípico por isto de estar coa porta pechada. Sí, la verdad es que hay que adaptarse, cuesta un poco entrar, sobre todo después de Navidades, que no vienes de rodar, pero bueno, hay que adaptarse y ya pues el calor que da el banquillo y el propio partido, pues al final compites. Faltaba esa emoción do público, que ao final o partido no parque no conecta por 20 emoción e a tensión palpouse en cada minuto. Sí, a ver, era un partido esperable por los dos equipos. Nuestro equipo la primera parte con mucha ansiedad, con poco juego táctico nuestro. Nos esperábamos un equipo rápido, evidentemente, con un equipo que conozco perfectamente. Sabíamos que era un equipo donde iba a haber pérdidas de balón, pero había que correr con sentido, y la primera parte no hemos estado a la altura, nos ha costado entrar. La segunda parte ya ha sido un poco más seria y sinceramente esperaba ganar aquí, pero bueno, el empate tal como se dio la primera parte es un buen empate. Non sei se lle pasa lo mismo a Luis, se ao final é alivio ou consuelo o feito de levar un empate aquí. No, aún falta mucho, es una pista complicada, Boa Atlético está arriba y nosotros sabemos que si queremos llevar los puntos tenemos que dar todo al 100%. Teníamos la baja hoy de Eloy por un proceso vírico en defensa, tuvimos que suplirla. La segunda parte se compitió bien, hemos tenido muchas exclusiones, quizás alguna yo creo que un poco rigurosa, pero bueno. Sí, volveuse igual ese hándicap de perder a Sergio Wagner. Creo que se tornou nunha arma, porque despois Brais saleu moi enchufado a cubrir esa Sí, a ver, Brais y Sergio, Sergio aún está en adaptación, pero es un jugador que nos da mucho, que esperábamos y está cumpliendo. Brais es un jugador que entrena pues como el resto del equipo
y bueno, se suplió bien. Bueu también, los jugadores principales, Roque, Yuque, Brais, Josiño, pues ya estaban un poco también más cansados de tanto pelear contra la defensa al no tener lanzamiento exterior, y bueno, era un partido para empezar después del año, para empezar a rodar, y era un partido que sabíamos que íbamos a rodar al 100% porque tanto ellos como nosotros íbamos a correr. Pois Irene, verémonos nese derradeiro partido de Liga, que seguro vai a ser igual de emocionante. Vale, perfecto. Gracias a vosotros. Bueno, estamos con Luís, adestrador do Bueu. A pregunta que lle fixen, Irene, foi moi atípico o estar obviamente hoxe sin público, influíunos ou non nos influiu? No se escucha. No, ahora está, ya no está. Ahora Sí, ahora está. Repito, non sei se foi moi atípico ou non o de ter que xogar así a porta pechada, acostumbrado a estar con 400 detrás. Sí, foi extraño, sobre todo ao principio, os 10 primeiros minutos era unha sensación rarísima, pero é verdade que despois cando nos metemos no partido, sinceramente na segunda parte estábamos tan centrados no partido que xa nos esquecíamos un pouco, pero bueno, xa sabemos o que son para nos os xareiros, o moito que os botamos de menos. Bueno, pues conseguimos rematar a primeira volta invictos na casa e saben que boa parte gracias a eles. Hoxe non puido ser con eles aquí, pero sabemos que estaban empurrando dende fora. Bueno, non sei se ao final podemos definir isto como un alivio ou un consuelo, un empate. Bueno, sinceramente penso que tivemos ocasións para sacalo. Si vemos o último minuto e medio, podemos decir que nos temos que dar por satisfeitos. A un minuto ao final perdíamos de 2. Dani saca un balón clave que nos daba derrota, pero penso que en boa parte do partido tivemos o control e sobre todo o 6 contra 4, ao perder o 6 contra 4, 0-1. Son tres accións das que dúas están moi ben xogadas. Entramos sós desde 6 metros, fallámolas, creo que estábamos 2 arriba ou 3 arriba cando nos quedamos 6 contra 4, fannos ese 0-1 de parcial e iso fainos moitísimo dano. O final, bueno, pois vendo o transcurso de todo o partido temos que dalo por bo, non queda outra, pero sí que nos queda un poquinho a espiniña de que xogando un poquinho mellor ese 6 contra 4 igual caían os 2. Bueno, pois para a semana outra vez na casa, con ese objetivo de seguir invictos aquí, comenzándose a segunda volta con Lalín. Sí, Lalín, que según me dixeron ahora, ven de gañar a Reconquista. Lalín está crecendo moitísimo, Pablo está facendo moi bon traballo con rapaces noviños que, bueno, pues alternando sistemas defensivos, defendendo máis abertos. Vai ser un partido, creo que moi bonito, como foi o de ida. Os Bueu Lalín sempre son partidos de moito ritmo, moi bonitos, e que, bueno, dende esta noite estaremos traballando nel. Pois nada, nos vémonos, agardámonos aquí a vindeiro fin de semana. Recordade que xa podedes acudir ao Pablo Orbello a apoiar a este equipo. Vémonos.